Hoxe inauguramos a serie de conversas O Ferrado na Política con dous invitados moi especiais. O Ferrado é un espazo diverso no cal atópanse persoas con moi diversas perspectivas ideolóxicas, todas elas englobadas no galeguismo. Desde arredistas até autonomistas, pasando por simples posturas de galeguismo cultural con indiferenza política. Non obstante, a inauguración desta serie de parolas non é casual, senón que tratará un tema fondamente discutido e estudiado por algúns dos integrantes do grupo, que é o coñecido como Pepe da Boina. O Pepe da Boina é o termo referido históricamente para designar os líderes populares máis achegados ao pobo, en confrontación coa elite urbanita, coñecida como o Pepe do Birrete. O Pepe da Boina é o Pepe máis vencellado ao mundo rural, á lingua, e o galeguismo clásico de dereitas que quedou baleiro tras o golpe de Estado de 1936. Estamos falando de figuras como Xosé Cuíña, Miguel Santalices, Xosé Manuel Barreiro ou Pedro Puy. O galeguismo do Partido Popular, ese Pepe da Boina, foi inaugurado e impulsado por Manuel Fraga a través do concepto de autoidentificación, asumido na Asamblea do Partido Popular de Galicia do 24 de abril de 1991, cito textualmente, incluindo un nacionalismo co límite da autodeterminación. Desde ese momento, o Partido Popular de Galicia comezou unha postura política abertamente nacionalista, traendo o cadaleito de Castelao no ano 1984, honrando os políticos independentistas de preguerra e dándose baños de masas en romarías e festas de reafirmación galeguista que incidían na reclamación da lingua e do feito diferencial galego. Esas políticas chegan até a actualidade con personalidades do Partido Popular de Galicia e actos recentes como a designación de Feijóo do PP de Galicia o 11 de maio de 2019 como un partido galeguista, a asistencia por primeira vez na historia de Jacobo Moreira, líder do Partido Popular da cidade de Pontevedra, o acto da Galiza mártir en lembranza o fusilamento de Alexandre Bóveda na Caeira, ou o uso do mapa de Nosupé na propaganda política do Partido Popular de Galicia, que é un mapa que inclúe as comarcas extremeiras da Galicia irredenta. Entón, hoxe con nós temos o prazer de contar para esta primeira parola do Ferrado na Política con dúas persoas que consideramos sucesoras do devandito Pepe da Boina, Jorge Cubela e Iván Camaño. Jorge Cubela foi elixido no ano 2011, con 22 anos, como alcalde máis novo de toda España. Gañou a alcaldía de Cotobade e tivo que afrontar numerosos retos neses anos derivados da unificación dos concellos de Cerdedo e Cotobade no ano 2016. Algo extremadamente difícil en núcleos rurais tan diferenciados históricamente, compostos por lindes que incluían dende partidos xudiciais extintos como Caldebergazo até territorios que antano estaban incluídos noutros concellos como por exemplo Alamo. Pola súa banda, Iván Camaño foi elixido con tamén só 22 anos como líder do Partido Popular de Catoira, o que deixa ver unhas carreiras paralelas, e durante o seu mandato fixo fronte aos enormes problemas que xurdiron no ano 2019, derivados da transición da alcaldía de Alberto García García, que levaba sendo o rexidor da vila dende antes que Iván nacera e que nós, os que estamos conducindo hoxe nesta entrevista do Ferrado, nacésemos tamén. Entón, Iván levou no seu liderado do Partido Popular de Catoira a un pacto histórico co Bloque Nacionalista Galego que logo se rompería en aras dunha nova alianza co devandito Alberto García. Moitas grazas a ambos os dous por acompañarnos hoxe, é un verdadeiro placer poder inaugurar as conversas con dúas persoas como a vos. Moitas gracias, Pablo. Gracias. Entón, eu creo que a primeira pregunta, dado este tema de investigación que hoxe atinguimos, é a seguinte. Considerádevos galeguistas? Sí, eu particularmente fago defensa diso. Eu igual. Pois agora chega, eu creo que a pregunta máis importante, que sería, que é para vos o galeguismo? Quen vai primeiro? Por respeto de idade, Iván, ou... Dalle. Bueno, pois eu creo que é un concepto claro. Cada quen debe aplicalo ou definilo como máis cariño lle poida ter, non?
Para min ser galeguista é defender unha forma propia de ser, defender as nosas tradicións, a realidade xurídica da nosa lingua, o recoñecemento xurídico da nosa lingua, defender a nosa cultura, a defensa dunhas institucións de representación e de goberno propias, que foi algo polo que loitaron e pelexaron os vellos galeguistas, e, sobre todo, pues, defender a Galicia. Non? Aquí podemos dividir o galeguismo en dous planos, o político e o cultural, e eu considero-me galeguista nos dous. Para min, ser galeguista é un acto tamén de diferenza, porque para min é moi diferente dentro das 17 comunidades en España. Un galego é totalmente distinto, por exemplo, un andaluz, un catalán ou un vasco. Entonces, o que se sinto orgulloso de ser galego, defende a Galicia, defende a súa lingua, defende a súa historia, a súa tradición e a súa cultura, é un galeguista, sí, eso non hai dúbida. O que quere máis para Galicia, o que se sinte galego, o que ama a terra na que vive e a diferencia das demais, sin pensar que unhas son mellores ou outras son peores, é un galeguista, sin dúbida. Ben, pois para comezar, eu querería facer un percorrido histórico, agora que sabemos que, como os integrantes do Ferrado, vos tamén consideradevos galeguistas, querería facer un percorrido histórico para que a nosa audiencia poida un pouco comprender un pouco máis a fondo o tema no que imos tratar. Entón, facendo unha exposición cronolóxica, atopamos que o nacionalismo é unha corrente política nacida do romanticismo do decimonónico do século XIX, que ten hoxe en día dúas variantes ideolóxicas, unha variante de dereitas e unha variante de esquerdas. Non obstante, a de esquerdas, moitos autores consideran unha incongruencia política xurdida durante a Segunda Internacional, cando os obreiros foron chamados a morrer polas súas patrias, xa que polo proletariado non o facía ninguén, entón era o mal menor. Así, na ampla maioría dos territorios, xurdiron partidos políticos nacionalistas tanto de esquerdas como de dereitas, e Galicia non foi unha excepción. Agrupando a xeración Nós, ou o Partido Galeguista, posturas que ían desde o socialismo comunista de Alexandre Bóveda a unha sorte de socialismo católico de Castelao, até chegar ao outro extremo cun neofascismo representado por Álvaro de las Casas e a Fundación Ultreia, ou o personalismo de Vicente Risco. Non obstante, logo do golpe de Estado, Galicia quedou orfa. Mentres que en Euskadi xurdiron alternativas nacionalistas de dereitas, como o Partido Nacionalista Vasco, xa previamente no 1898, pero tamén de esquerdas, representadas pola esquerda Berchale, ou en Cataluña xurdiron partidos nacionalistas de dereitas como Convergencia e Unió e de esquerdas como Esquerra Republicana de Cataluña, ou, por exemplo, en Canarias, de esquerdas como Nueva Canarias e de dereitas como Coalición Canaria. En Galicia foron infructuosos todos os intentos de restablecer ese nacionalismo de dereitas. As siglas e os nomes son moitos: Partido Galeguista Demócrata, Partido Nacionalista Galego, Partido Galeguista, Terra Galega, Converxencia 21, ou, o máis forte de todos, Coalición Galega, que estivo a piques de, tras a reinstauración democrática, conformarse nese espazo nacionalista de dereitas, pero logo pois acabou desaparecendo, en parte pola acción estratégica que levou o Partido Popular de Galicia. Xurdindo tan só en Galicia alternativas de esquerda e de extrema esquerda, como a Asamblea Nacional Popular Galega, a UPG, o Bloque Nacional Popular Galego ou, na actualidade, o Bloque Nacionalista Galego. Eu, na miña formación politolóxica na Universidade Complutense de Madrid, percibía como moitas veces, mesmo dentro da academia e dentro deste tema da ciencia política, algunhas persoas sorprendíanse cando se falaba do nacionalismo galego, porque históricamente sempre foi relegado a unha segunda posición respecto do nacionalismo vasco ou nacionalismo catalán. Moita xente, por descoñecemento, reducía a intrincada política galega, negando que existise un sentimento nacional galego e reducindo as afirmacións a cuestións como: pero como vai haber nacionalismo en Galicia se gaña o Partido Popular? É dicir, reducindo todo as folgadas victorias do Partido Popular durante a práctica totalidade da restauración democrática. Entón, o primeiro tema que vos quero lanzar é este. Baixo o meu punto de vista, Galicia é un país profundamente nacionalista, cun feito diferencial enorme. En primeiro lugar, foi a nación española que máis forte clamou no establecemento do Estatuto de Autonomía no ano 36, mentres que, por exemplo, lembremos que Euskadi tivo que repetilo en dúas ocasións,
Na primeira, desfacéndose de Navarra, e na segunda, tendo que repetilo porque en Álava non saía. Nós, eu creo que temos ese cliché que en parte é moderno, non? Que perviu ata a actualidade dese pobo conformista que se deixa pisotear. Eu diría que moi axudado por exemplo, Rosalía, en poemas como Castellanos de Castilla, trata de ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Tamén nesa afirmación de Castelao, de que os galegos non temos vontade ofensiva, pero somos inexpugnáveis na resistencia, ou, por exemplo, no caso de Ortega y Gasset, que sempre consideraba que non entendía como en España podía dar medo o biscaitarrismo e o catalanismo, pero non o extremado nihilismo galego dese pobo que se deixaba pisotear, que non se levantaba. Eu creo que realmente todo isto é unha cuestión moi moderna, que non se axusta á realidade, tendo en conta pois que se sacuden as fontes historiográficas, vese que Galicia foi sempre un territorio tremendamente rebelde, moi combativo, pero tamén moi combatido, pois contradicindo a Castelao que sí que tiña vontade ofensiva. Entón, unha vez que fixemos todo este percorrido, a min gustaríame comezar o debate preguntándovos que considerades que aconteceu co nacionalismo galego de dereitas tras a transición democrática? Porque desaparecer non puido desaparecer, hai unha morea de nacionalistas galegos que eu creo que, como a grande maioría da poboación galega, son conservadores e de centro e dereita, e os datos demoscópicos afírmanos que participan das eleccións, porque non temos unha abstención tan alta. Entón, que pasou con ese nacionalismo galego de dereitas tras a transición á democracia? Iván, ti ou eu? Dalle. Bueno, eu creo que hai que recoñecer primeiro o predominio histórico dende a transición política do centro-dereita galego en cada unha das citas electorais que se veñen celebrando. A absorción que fixo o Partido Popular de Galicia de todas esas orientacións políticas que se poden chamar nacionalistas de dereitas, conservadoras galegos ou galeguistas conservadores liberais, é prácticamente o pragmatismo dunha forza política que soubo interpretar ao electorado, aos galegos e a Galicia. Podemos falar en termos históricos pois dende a preautonomía, cando a presidiu Rosón, xente que viñan da ditadura, persoas pois que representaban noutro tempo outro tipo de elementos políticos, como son capaces de asumir, eu penso que dende a crenza personal, eu digo sinceramente, igual que Fraga, unha realidade galega distinta que podemos sentirnos pois, cos murcianos, cos andaluces ou cos extremeños, que é a defensa da nosa propia cultura. O bo deste proceso é que en Galicia, tanto a esquerda como a dereita, souberon facelo con unión. Aí temos pois, todas as manifestacións en contra do Estatuto de Aldraxe, que dende persoas que podemos considerar demasiado españolistas, ou mellor que poden defender un modelo unitario máis forte dunha vehemencia máis grande, como foi o alcalde da Coruña, Paco Vázquez, que encabezaban manifestacións a favor da autonomía e a favor de que as expectativas xurídicas e políticas naquela proposta de estatuto que se estaba debatendo na Comisión do Congreso non fosen menores as de Cataluña e o País Vasco. O propio Fraga, non? Que tivo pois, durante a súa presidencia en APEI no propio debate da redacción da Constitución, pois, dentro do seu grupo, distintas posicións en torno ao título 8º da Constitución, como el impón ao seu partido que a PE se ten que levantar desa comisión onde se estaba falando do Estatuto de Galicia si se rebaixaban as cuestións políticas e xurídicas que viñan da proposta que se fixo dende Santiago de Compostela. Eu sí que creo que hai un galeguismo de centro-dereita, de dereitas, houbo na República. Podemos falar que o Partido Galeguista foi unha coalición de intereses dun mesmo interés que era a tramitación e aprobación do Estatuto e o recoñecemento pois, de todo o que falábamos antes, das nosas cuestións culturais, das nosas cuestións políticas, que despois se ve como se divide en dúas faccións cando hai xente como Otero Pedrallo, Filgueira Valverde ou Vicente Risco que non aceptan os pactos do Partido Galeguista dentro da Frente Popular. Iso, pois, bueno, adormeceu durante a ditadura, evidentemente pois hubo moitas persoas que seguiron na migración e no interior pois cunha prudencia evidentemente obvia
que seguían defendendo pois estes postulados. E todo vencellado, sin eu tampouco considerarme pois coa defensa dos mesmos postulados que podía facer dereita galeguista na República e a vinculación da fe católica e a tradición como país, que era o que os mermou a facelo. Na transición eu creo que o éxito de que en Galicia pois esteamos vivindo unha normalidade institucional e non pois todo o que está pasando en Cataluña, que como é obvio eu o critico e non o comparto, é que aquí o propio centro-dereita e o galeguismo de dereitas soubo aglutinarse e o Partido Popular, pois que o seu predominio electoral como representante veciñal e dos cidadáns foi claro e importantísimo para isto. Despois, hombre, hubo evidentemente partidos como Coalición Galega que o intentaron. Gómez Franqueira, González Mariñas, que chegaron a ter na década dos 80 preto de 600 concelleiros elixidos en Galicia, o sea, que tiveron unha representación importante. A mellor estábamos falando en termos porcentuais en torno ao 15 ou 20%. E, bueno, pues despois, evidentemente, os galegos somos moi pragmáticos e isto é unha realidade que ningún politólogo me vai a poder debater, que absorción que se fixeron dos resultados electorais. A Coalición Galega desaparece polos propios malos resultados electorais que xa na década dos 90 acadan nas eleccións tanto autonómicas como municipais. E en Galicia a realidade política é esta. É moi difícil que coa forma que temos de distribución territorial, de organización territorial, que unha forza política non teña representación, pois a duras penas pode subsistir. Sí, eu tamén tiro... Como primeiro análise, podemos debatilo. Sí, eu estou de acordo. Logo, antes de darte a palabra outra vez a ti, Iván, solamente recalcar un par de cousas. Totalmente certo, de Coalición Galega, logo iremos un pouco máis por aí, porque efectivamente estivo a piques de constituirse como realmente o espazo de centro-dereita galego xusto despois da democracia. Tamén é certo que xusto despois do establecemento da democracia, tamén é certo que a caída de Coalición Galega podes asumir en parte pola absorción de algúns dos seus líderes por parte do Partido Popular de Galicia. Entón, Iván, ti tamén consideras que o Partido Popular de Galicia aglutinou en parte ese galeguismo de centro-dereita? Sí, sen dúbida, aglutinou e segue aglutinando e esperemos que o siga aglutinando durante moito tempo, porque principalmente unha das causas é que o electorado está cómodo dentro do Partido Popular. Cando nos vamos a un mitin e dicimos que o PP é o partido que máis se parece a Galicia, non o dicimos por unha frase feita nun mitin, é porque o creemos, é porque así é. En realidade, o Partido Popular de Galicia é o partido que máis se parece a Galicia. E por iso os galegos sintense representados con el e votan polo Partido Popular. A maior parte deles. Sempre queda esa parte que, bueno, como falaba Jorge, pois naquel momento no Partido Galeguista, pois sí, estaba pois dentro da dereita pois Risco, Otero, Filgueira Valverde, estaban liberales como pois Plácido Castro, estaba o sector da esquerda con Bóveda, Castelao. Agora mesmo o nacionalismo é imposible que este xunto. Eu mesmo son a propia proba. O BNG nunca permitiría xuntar a un nacionalista de esquerdas con un nacionalista de dereitas. É imposible xuntalos. Pero, gracias a Deus, pois, en Galicia a maior parte da población e do electorado pois son galeguistas, son nacionalistas moderados que queren un pouquinho máis para Galicia e que ven que o partido que lle pode dar e no que se poden ver reflexados pois é o Partido Popular. Eso fai que a meirande da poboación pois vote ao Partido Popular e que, bueno, veñan todas estas maiorías absolutas. O maior acerto que tuvo o PP aquí, o PPDG, foi moldearse e adaptarse á situación galega e a como é Galicia, a parecerse máis a Galicia, porque de non ser así, de vir con outro tipo de discurso, outro tipo de discurso que poden utilizar en calquera outra comunidade autónoma, aquí non funcionaría. O electorado en Galicia é totalmente distinto a como é o electorado en outras comunidades autónomas en toda España. O PP aquí adáptase a Galicia, entende a Galicia, comprende-a e traballa e dalle unha situación segura á población galega ou á meirande población galega, o cal fai que confían no Partido Popular. Por iso, pois, hoxe estamos aquí dous políticos do Partido Popular que podemos dicir abertamente que somos galeguistas e máis. Eu, por exemplo, considero-me un nacionalista moderado de centro-dereita, podo dicirlo aquí,
dentro do Partido Popular a ninguén lle parece extraño, nin lle parece raro, por moito que poidan pensar algúns. En Galicia danse a veces, pois certas persoas creen que o galeguismo, o nacionalismo, pois nin siquiera pode ser de centro-dereita, senón que ou eres nacionalista de esquerdas ou é imposible que exerzas o nacionalismo. Esas son posicións que están dentro de persoas que están, pois, de políticos do BNG, é dicir, intentan acaparar o galeguismo, o nacionalismo. Se non pertences a ese partido, non eres galeguista, non lle queres a Galicia, ou non podes chamarte nacionalista. Totalmente o contrario, é o que nos avalan, como dicía Jorge, pois son os resultados electorales. A verdade é que é un tema moi interesante, porque evidentemente o PP non é Converxencia e Unión e non é o PNV, aínda que sí que podemos citar frases de Fraga como que aspiraba a que Galicia fora a Baviera española. E, polo tanto, pois, eu creo que ese recoñecemento e esa autoidentificación que hubo do partido con respecto a Galicia e ao que necesitaba Galicia, porque era unha das comunidades máis atrasadas en todos os sentidos, dende o marco das infraestructuras, dende o marco socioeconómico, dende o marco cultural, dende o marco político, aínda que, bueno, no franquismo non había institucións propias de autogoberno nas comunidades, sí que había digamos, de diferentes colectivos socioeconómicos que fixeron prosperar, por exemplo, a Cataluña en todos os sectores cos que prosperou Cataluña, e iso en Galicia non existiu. Esa organización e, sobre todo, esos colectivos, como se puido intentar na República con esa burguesía republicana en certas cidades, aquí non existiu durante o franquismo. E, polo tanto, pois, sí que compría durante a transición o que se fixo. Eu creo que foi un acerto. Aquel texto de Ramón Piñeiro, que era a realidade galega, eu creo que foi a constitución do galeguismo e da transición e de finais do século XX, que era que non houbera un partido galeguista exprofeso, sino que todas as forzas estatais se impregnaran de ideas galeguistas e que a reivindicasen para que se pudera facer unha convivencia pacífica, tranquila, de todas as forzas políticas, non? Que ao final eu creo que foi o éxito en Galicia, que tanto PSDG, ainda que non son membro do PSDG, pero recoñezo que é unha forza política galeguista, que o Partido Popular é unha forza política galeguista, e, bueno, despois temos o Bloque, que para mí xa é outra cousa que na súa propia definición e nos termos nos que se define o UPG, que é o principal partido que o dirixiu e o dirixe, é un partido marxista-leninista, co que non creo que teña nada que ver co que é Galicia, non? Pero en termos intelectuais, políticos e económicos, eu creo que hubo unha ambición política, unha ambición dos propios empresarios e que hubo unha ambición dos propios intelectuais de facelo ben, de camiñar xuntos, que é importante o tema da unidade, e chegar a un mesmo camiño, que era o éxito polo que vimos desarrollando pois a realidade na que nos movemos, non? E incluso, pois, aquelo do Estatuto da Aldraxe, que é unha historia moi bonita para estudiar, que sirva como exemplo do que en determinados momentos somos capaces de unirnos e de reivindicar. Saíron temas interesantísimos que trataremos ao longo da conversa. Por exemplo, trataremos despois a inexistente confrontación social, como comentabas, Jorge, respecto a diferencia entre Galicia, Cataluña e o País Vasco. Mesmo falaremos de Plácido Castro, como sacou Iván a colación. E baixo o meu punto de vista, eu tamén estou de acordo. Considero que ese nacionalismo de dereitas segue vivo no país grazas ao acomodamento ideolóxico que tivo o Partido Popular na Galiza, que, ollo, baixo o meu punto de vista é completamente diferente do que de calquera outro Partido Popular do resto de España. Eu sí que diría un pouco que, baixo o meu punto de vista, o Partido Popular de Galicia é un pouco o PNV e, de feito, baixo o meu punto de vista, non somente actúa como esa especie de PNV, senón que asemade e, ligando co tema da polarización, evita unha loita abertamente popular, é dicir, pois, entre o soberanismo e o Estado español, por así dicilo. Mais todo parece indicar, como dicides, que o galeguismo dá votos, moitos na Galiza, de feito, e que somos un país en xeral nacionalista. Logo seguiremos entrando sobre diferentes cuestións. Cambiando de terza agora mesmo para continuar a conversa por outro camiño, gustaríame comentarvos o seguinte. Estes días asistimos a unha manifestación convocada pola plataforma Vía Galega, que é unha plataforma revista, celebrada o 24 de abril, que contou coa participación de decenas de institucións da órbita independentista baixo o lema Somos unha nación. A faixa principal
dicía somos unha nación. Para continuar a conversa, vou vos formular unha dúbida simple, a cal gustaría que me responderades dicindo sí ou non. Jorge, é a Galiza unha nación sen Estado? Para min, dende os termos políticos que defendo, non. Iván, é Galicia unha nación sen Estado? Para min sí. Eu antes dixen que íamos falar de Plácido Castro. Entón, vou citar textualmente. Calquera que sexa o réxime político no que viva Galiza, a nosa terra, autónoma ou independente, xa está proclamada moralmente como a nación. Isto foi o que dixo Plácido Castro, que era responsable de Relacións Internacionais do Partido Galeguista, cando a Sociedade das Nacións, o 18 de setembro de 1933, designou a Galicia oficialmente como a nación no 9º Congreso de Nacionalidades Europeas de Berna. Cabe lembrar que a Sociedade das Nacións é o antecedente directo da ONU. Entón, a nosa personalidade xurídica, oficialmente, ante ollos da ONU, sí que é de nación. Pero non é solamente curioso por isto, senón porque Plácido Castro dixo isto no ano 1933, pero no ano 2014 estas mesmas verbas foron ditas polo líder do Partido Popular de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Entón, eu non sei se quizáis poderíades escuitar o que vou compartillar. Probablemente estades vendo a miña pantalla. Y de aquellas pues estaba de moda el decir que, bueno, que éramos una nación. Si usted coge la historia de Galicia y la historia de Cataluña, con todos los ejemplos y todos los matices que se puede poner, hombre, yo creo que nosotros, pero usted, en fin, históricamente, lo digo históricamente, creo que tenemos muchos elementos para considerarnos en lo que en la terminología se dice nación sin Estado. Entón, Jorge, unha pregunta. Ti que sabías o que dixera e que agora respondiches que non consideras a Galicia unha nación sen Estado, por qué? É dicir, abertamente poderíamos dicir que contradís o que dixera Feijóo no seu momento, non? Que non compartillas esa afirmación que el dixera. Bueno, eu vexome máis cómodo, sendo positivista, na definición que foi a propia Constitución de Galicia, que é unha nacionalidade histórica, en base simplemente ao feito de que foi unha das 3 comunidades, rexións, que foron capaces de plebiscitar o estatuto durante a Segunda República e ir pola vía rápida, a chamada vía rápida. Dende un punto de vista político-cultural, pode ser diferente o que apliquemos para o termo nación. Eu defendo a existencia da realidade galega, que para min a capacidade de autorganización non vai a ser acollida por denominarse nación ou non. E, por lo tanto, eu estou cómodo na definición que foi a Constitución, que é a nacionalidade histórica. Creo que o termo nación o defenderían persoas que se puedan considerar nacionalistas. Eu non me considero nacionalista, en el que podo ir na línea de Iván, non me considero nacionalista como pode defender o BNG ou outras forzas políticas que o que queren é que haxa unha realidade soberanista propia, que eu iso non comparto nin vou a defender, non? Dende o punto de vista cultural, o que dixo Feijóo, que foi moi criticado por ese vídeo, por certo, podo estar de acordo. Na propia definición romántica do que é unha nación, Galicia pode ter todas as claves culturais lingüísticas e, pola súa propia expresión colectiva, unha nación. Agora, dende o punto de vista político, eu, claro, me considero federalista, por exemplo, non? Pero non no federalismo que pode defender unha esquerda rupturista ou independentista de asociación ou federación con España, non? Incluso co que dicía Castelao sempre en Galiza, que tiña un concepto claro do que era España con H, que tiña que ser pois un Estado federado ás distintas repúblicas ibéricas. E neso pois eu teño o meu concepto propio. A mellor me considero federalista, Iván non. Eu non vou a defender nunca que Galicia sea un Estado propio, porque, primeiro, non son independentista, non creo que sexa bo, e terceiro elemento, que non dispoñemos pois de vontade colectiva nin propia para poder exercelo, non? Sei que recoñezo que a mellor é un sentimento máis maioritario nese aspecto en Cataluña, pero en Galicia non.
e, por tanto, sempre vou a defender pois, nesa posición os meus plantexamentos. Pero se a túa pregunta queres categórica e rotundamente contestada, a miña resposta é que non. A ver, a cuestión é que eu creo que atendendo históricamente o que foi a realidade do estatuto, realmente eu creo que o que é o termo nacionalidade histórica, especificamente o termo nacionalidade, eu creo que responde máis o que eran as fobias de tildar como nación no momento, empregar esa cuestión xurídica, política de nacionalidade, porque a fin de contas realmente cal é a diferencia entre unha nacionalidade e unha nación, porque realmente unha depende da outra, para ter unha nacionalidade hai que ter unha nación. Eu creo que se asumimos todo o que son as visións, os ingredientes que se precisan para ter unha nación, é dicir, unha lingua propia, un territorio político delimitado propio, unha cultura propia, co seu folclore propio, forma de ser propia, idiosincrasia propia, identidade propia, e, sobre todo, o máis importante, unha comunidade que se sinte pertencente a ela. Eu creo que Galicia sí que é unha nación sen Estado e por iso compartillo as palabras de Iván e de Feijóo. E porque son debates diferentes baixo o meu punto de vista. É dicir, unha cousa é querer que Galicia sexa independente, outra cousa é afirmar que Galicia é unha nación. Efectivamente, por exemplo, na cuestión federal tamén hai un recorte de Feijóo moi sonado falando dun hipotético federalismo e comentando nos tal dos reis católicos que mellor capital para unha hipotética futura Unión Federal Ibérica dunha federación galaico-portuguesa que é Santiago de Compostela, o cal é pois, moi rechamante neste tipo de cuestións que nos atinguen. E que eu creo que precisamente amosan neste caso o sentir popular galego e mesmo o sentir popular do Partido Popular de Galicia, onde dous líderes, Jorge Cubela e Iván Camaño, teñen respostas categóricas diferentes a esta cuestión. E entón agora eu quero dirixirme directamente a Iván, porque precisamente eu creo que este recorte de Feijóo, estas palabras que se din, son o que fan que Galicia non teña esa polarización social que pode existir noutros lugares do Estado como pode ser Cataluña ou o País Vasco. E, como dixo Jorge, estas afirmacións valeronlle a Feijóo ataques fortísimos especificamente do partido político Vox e do seu líder Santiago Abascal, acusando a Feijóo de independentista. Entón, Iván, a min gustaríame preguntarte se crees que no país, que en Galicia, poden ter cabida discursos que neguen a condición nacional de Galicia neste sentido, no sentido destes ataques frontais que recibiu o Partido Popular de Galicia por parte de Vox. A miña opinión é que principalmente Vox o que fai é traslada o discurso que utiliza no País Vasco en Cataluña para Galicia. Ese é o error absoluto. Galicia non funciona como o País Vasco ou como Cataluña. Que veña aquí Abascal ou Ortega Smith e lle diga que Feijóo é un radical independentista, a xente non o cree, nin o comprende, nin o vai entender nunca. Ese trasladar ese discurso que sí funciona en Cataluña ou no País Vasco, ou, bueno, sobre todo en Cataluña, de intentar chegar a esa xente que se posiciona radicalmente en contra do nacionalismo, eso aquí non vai funcionar nunca, nin van ter acollida política nunca. Por qué? Porque a xente en Galicia entende perfectamente como é ese nacionalismo que intenta mostrar Vox que ten Feijóo ou o Partido Popular. Entenden perfectamente que durante todos estes anos de goberno o nacionalismo ou o galeguismo de Feijóo se traduciron en mellorar Galicia, en aumentar todas as posibilidades económicas de Galicia, en dicir este tipo de cousas sin ter medo a que veñan por detrás e tanto do BNG que din que Feijóo é un facha españolista ou Vox que di é un nacionalista radical. É dicir, hai un choque de discursos que non funcionan e ao final a xente acabase quedando ca alternativa que representaba Feijóo e máis o Partido Popular, que é a alternativa seria, moderada, que pensa en Galicia e que sí vai aportar algo que vai a valer a pena pois, a nosa comunidade. En canto tamén unindo co tema anterior, aquí entramos nun tema onde un termo, como pode ser o termo de nación, se politiza de forma a propósito, digamos, é dicir, chega o BNG, colle a nación e só é unha nación e ti eres nacionalista si tamén eres un independentista. Non, eu acabo de responder que sí, estou a favor, pero ainda así eu non teño ningún problema co resto de España, estou orgulloso de pertencer tamén a España, pero
E aí volvo a unha frase, antes citou Jorge a Fraga, ahora cito eu, a miña mellor forma de ser español é sendo galego. Eso é indudable. Entonces, si trasladamos esa frase que tanto poder simbólico ten a este debate, é que se lle dá solución. Aí acabouse o problema. É dicir, somos galegos, queremos a Galicia, pero non nos importa o resto de España, non nos sentimos que temos rabia contra eles, non lle queremos mal, non nos alegramos cando a unha comunidade autónoma lle pasa algo ou perde algo ou lle quitamos algo, non. Nós queremos o noso, queremos estar ben, queremos mirar por nós, queremos seguir mellorando, avanzando, estando nese camiño do progreso sin meternos con ninguén. Ese é parte clave e fundamental que nos diferencia, sobre todo cando falamos de galeguismo ou de nacionalismo. Como un fai oposición ao resto para aumentarse el ou para querer aumentar Galicia, e como o resto, colaborando con toda a unidade de España, queremos mellorar Galicia e aproveitarnos da situación. Eu penso que iso é parte fundamental e parte que intenta pois o BNG utilizar para atacar ao Partido Popular e Vox tamén dende extremos opostos. E ao final os extremos acabanse sempre tocando. Pablo, claro, eu habría que profundizar moito, non? Entre o tema político e o cultural. Profundizar tamén na propia definición e no concepto que fixeron as tradicións liberais sobre a denominación do Estado-nación e o que despois se fixo coa aparición dos nacionalismos, non? E, polo tanto, pois, eu creo que podemos citar o que dixo Feijóo, o que dicía Fraga, o que dicía tamén Albor, que se consideraba galego por nación, español por historia e europeo por cultura, non? Eu tamén me podo ver aí identificado nesos termos. O que sí que eu defendo, pois, por exemplo, é unha nación-estado que é España e unha descentralización política. E dentro diso, o recoñecemento como se fai na Constitución, eu considero constitucionalista como Iván, que é aspirar ao máximo autogoberno dentro do marco constitucional, que eu creo que o que hai que exercer. Eu considero que agora estamos xa entrando de cheo no que comentamos antes da diferencia social que existe en Galicia con respecto a Cataluña ou en Euskadi, e precisamente estou tamén moi de acordo que Vox tentou trasladar á campaña electoral galega un clima de polarización social que non tivo cabida aquí e que foi totalmente rexeitado pola poboación. Tentou levar unha polarización extrema no caso do País Vasco, que ven de 50 anos de terrorismo e de alternativas nas cales pois unha persoa puido sufrir, por exemplo, un asesinato a mans dunha persoa que simpatizaba con certa ideoloxía e simpatiza con certa ideoloxía, onde o clima de polarización é moito máis grande no que temos nós, que é un clima totalmente aberto e social, onde, como estamos comentando, o galeguismo de dereitas vai damando o galeguismo de esquerdas a fin de contas, e onde, como a quen di aquí de maneira informal, todos nós, estou convencido que todos nós temos amigos íntimos que son bloqueiros, igual que amigos íntimos que son pepeiros no país, non? Algo que moitas veces parece inaudito noutros territorios. Entón, realmente ninguén que coñeza a realidade sociopolítica galega vai acreditar nesa campaña de polarización que tentou traer Vox e que levou un portazo na cara, que é a da falsa imposición lingüística ou a batalla cultural. Entón, gustaríame plantexarvos por que credes que Vox rexeita as políticas a prol da nosa lingua, falando, por exemplo, desa falsa imposición lingüística e é máis, acusando o Partido Popular de colaboracionista con ela. Bueno, Vox é un partido nacionalista. Esta é a primeira definición que deberíamos de facer sobre Vox. É un partido nacionalista español e que ten uns obxectivos que xa manifestou, que era modificar a Constitución para acabar coas autonomías, coas comunidades autónomas. Entón, hai unhas diferencias moi claras sobre o que representa o Partido Popular e o que representa Vox, que é unha dereita xacobina, que medra mediante a aparición de novas teorías populistas en Europa e que aquí, durante o goberno de Mariano Rajoy, pues, pretenden escenificar unha serie de cuestións e de plantexamentos que para min non cabían, nin existían. Como que era que o Partido Popular abandonara a Cataluña, os constitucionalistas cataláns, e que Rajoy pues, se entregara a non executar esas certas problemáticas, a lista electoral para que pudera gobernar a forza política máis votada, etc. Vox representou todo iso. O tema da emigración ilegal,
un discurso que roza o xenófobo e para min a veces ata paramilitar, e non me estou excedendo da crítica. Galicia é outra cousa. Galicia é unha terra onde os galegos somos xente que queremos vivir tranquilos, en paz, ter traballo e recoñecer aos nosos políticos. Feijóo é unha persoa recoñecible, é unha persoa que fala o idioma dos galegos, sea indistintamente en castelán ou en galego. Vox non entende esa realidade, pensa que Galicia é Madrid ou que pode ser Murcia, non? E aquí pois, temos unha realidade histórica, cultural e, como dicíamos no primeiro punto do debate, que soubemos interpretar o que é Galicia. Eles non. Eles tamén é certo que queren interpretar ese galego que existe, que pode votar pois, a unha forza política como Vox, pero que, por sorte, non ten máis que unha mera anécdota nas eleccións que sexan. Sí que é certo que nos temos que lembrar que estiveron a punto de sacar representante no Congreso pola Coruña, cando sacou o BNG, estiveron, vamos, pero a votos de ter representante no Congreso en Madrid. Nós, que vimos do mundo local, que representamos perfectamente aos nosos veciños, Iván en Catoira e eu en Cerdedo Cotobade, non vexo a ningún compañeiro, veciño, plantexando a súa decisión en unhas eleccións municipais, pois apoiando a Vox. E, polo tanto, nós temos claro que o que queremos ser e onde queremos ir. Vox, pois, bueno, temos que lembrar como na provincia de Ourense, ao Congreso dos Diputados, presentaban unha cartel de lista que era tía de Abascal, que a presentaban por Ourense porque veraneou nun ano dos 90 nun concello ourensán e, bueno, pois por aquí vemos a moitos paracaidistas cuxo relato político pois era moi curtiño e escaso. Nos defendemos a cohabitación, a coexistencia de dúas linguas en perfecta sintonía e armonía. Aquí non hai ningún problema en educación, como pode haber en outros sitios como en Cataluña. Aquí hai unha liberdade absoluta na lingua, na decisión e, sobre todo, pois, na convivencia que facemos todos os galegos. Eu nunca tuve un conflito por falarlle galego a ninguén ou castelán e, polo tanto, veñen a crear situacións que non existen. En Galicia non existen e, por iso, Vox non ten representación en ningún concello galego. Exacto. E esa radicalidade e ese discurso pois, é o que temos a sorte de combater dende a moderación o Partido Popular de Galicia dende a súa existencia. Iván, baixo o teu punto de vista, por que crees que Vox está tan obsesionado con atacar a cultura galega, especificamente a lingua galega? Porque non comprenden como, se te poses a pensar, Vox chega a Andalucía e defende a paella, a sevillanas, os toros, é dicir, a cultura que hai nesa rexión, pero ven aquí a Galicia e métese con castelao, métese ca nosa lingua, quere quitárnola, quere impoñer outra. É dicir, por que en certas rexións si defenden o que os medios identifica, pero chega a outras e non? Porque teñen un discurso totalmente equivocado, que forma parte dese extrapolar unhas bases nas que eles creen que se configura o Estado español e meter absolutamente todas as comunidades autónomas para facelas igual, unhas detrás de outras. Galicia non é igual a Andalucía, nin se parece absolutamente nada, nin a Cataluña, nin ao País Vasco. Cada un temos as nosas diferencias, non só ideolóxicas, sino históricas, sociales, políticas, culturales. E aí temos, dende autores que hasta se sobrepasaron vendo, como o Risco que chegaba e dicía que había casi unha etnia que nos separaba étnicamente, ante outros como Vox que non teñen nin idea de como funciona isto e querenos facer iguales, como se fóramos todos clóns, como se os 46 millóns de españoles fosen absolutamente todos iguales. Se puderan quitar a todos de Madrid e metérnoslos aquí en Galicia, no País Vasco ou en Cataluña e facernos todos como un modelo iguales, feitos nunha fábrica, estarían contentísimos e ganarían as eleccións. Pero, por desgracia para eles, non funciona así. Cada un temos unha realidade histórica, cultural, social, política determinada en cada rexión que nos diferencia do resto das demais. A clave, e aí é onde está o toque moderado de ser un nacionalista, un galeguista, é en saber respetar o resto de nacionalidades históricas, como pasa en Cataluña, no País Vasco, ou o resto de rexións que hai en España, as súas culturas, as súas ideas, a súa forma de facer,
é o que é disfrutar tamén delas. Oye, un galego pode ir a Andalucía e disfrutar de Andalucía, pode vir un andaluz aquí e disfrutar de Galicia, aprender galego, encantarlle o galego e quedarse aquí a vivir. O mesmo con un galego que vai alá, pois totalmente igual. Aí é onde está esa enorme diferenciación, é onde o Partido Popular é o único partido que defende isto, que é o que máis pensan todos os galegos, a maior parte da población galega, que é diferenciación, sí, pero con respeto, tendo en conta o resto de España, tendo en conta o resto de comunidades de rexións, e sempre pois, tirando un poquinho máis para a nosa casa, que é Galicia. Exacto. Agora que se abriu, ademais, o tema da lingua, pareceme interesante plantexar o seguinte. Baixo o meu punto de vista, en Galicia o galego dá votos, porque o pobo fala galego, o pobo comprende a riqueza cultural da súa lingua, non rexeita dela e está ben fachendoso. Precisamente, nas últimas eleccións, os únicos 2 candidatos que quedaron excluídos da representación parlamentaria no Hórreo foron aqueles partidos que fixeron a propaganda electoral rexeitando o galego e empregando tan só o castelán, que foron Ciudadanos e máis Vox. Entón, a min gustaría preguntarvos, que opinades da seguinte afirmación? Galicia nunca debería ter un presidente ou unha presidenta que descoñecese a nosa lingua. Bueno, eu penso que o normal é que soubese falar galego. Eu non lle vería moito recorrido un candidato que non soubera falar galego no Parlamento de Galicia. E, polo tanto, iso cortaría moitas carreiras políticas, seguro. Ben, é certo, non? Que, volvendo sobre o anterior e enlazando co actual debate que propós, si algo maioritario en Galicia é a capacidade de sentirse galego e de sentirse español, que é algo que as minorías, pois como Bloque ou como a Vox, moito máis minoritario, non saben nin queren entender que hai unha perfecta capacidade e un sentimento 50-50 de que nos poidamos sentir galegos da mesma forma que nos podemos sentir españois. E como dicía Iván, defendendo sempre o noso, que particularmente o que está primeiro, non? E con esas vistas ao que queremos deixar claro que Galicia é unha terra universal, esa cédula de universalidade sobre a que falaron os vellos galeguistas existiu e existe, non? E, polo tanto, eu vexo con orgullo como a un emigrante, a un neto, a un fillo de emigrantes, poucos viven xa os fillos da segunda xeración, que choran, se emocionan cando lles falas de Galicia e perfectamente se sinten tamén na diáspora españois. Esa realidade é a que defendemos, é a que é maioritaria en Galicia, e, polo tanto, é algo que, por moitas clases que lle dediquemos aos de Vox para que o comprendan, nunca o van a entender. Exactamente. Ti, Iván, que consideras? Así como un funcionario público para traballar en Galicia ten que coñecer o galego, consideras que un hipotético presidente ou presidente de Galicia debe sempre coñecer a nosa lingua, ou ti estarías de acordo con que no futuro tivésemos un hipotético presidente que non falasen nada de galego, que descoñecese a lingua completamente? Eu creo que iso xa sería imposible. Penso que o electorado xa non confiaría nunha persona que non ven a falarnos en galego. Vamos, iso non creo que quitase un solo voto, como lle pasou a Vox, non? Entonces, o presidente ten que falar en galego, ten que saber en galego, ten que coñecer o galego e ten que utilizar o galego, por suposto, e así o facemos. E non só iso, eu vexo tamén na trayectoria política de moitas persoas que entran dentro do Partido Popular e moitos non entran ou non entraban, sobre todo anteriormente, con unha visión tan galeguista como a que o Partido Popular ten, pero vexo tamén como pouco a pouco moitas desas persoas se fan cada vez máis e van evolucionando máis cara ás nosas posicións ideolóxicas, cara como a que temos Jorge máis eu. É dicir, non é que só sexamos un partido que exportamos hacia fora, hacia Galicia, a idea de que somos galeguistas, é que dentro da nosa casa, que é a casa común para moitas ideoloxías, convertimos aínda máis a cada un dos que entra en ese galeguista que quere máis para Galicia, que defende a súa lingua, que fala galego, e que forza ao resto a falar galego, porque nós temos, eu vivo, o sea, eu teño compañeiros dentro do partido cos que traballamos que entran ao mellor ao partido falando castelán en un acto, como todo o mundo xa fala galego como tal, pois empezan a falar galego, empezan a tal, ao final
vamos incluso hasta modulando certas posicións ideolóxicas dentro do noso propio partido que se van acercando máis ás que temos tanto eu como a Jorge. Eso é algo moi positivo, porque se nota que non é unha imposición do propio partido de querer parecerse a Galicia, é dicir, non se impón ao presidente a que fale galego, non se lle obliga dentro do partido, sino que se hai alguén que quer ser presidente entra ao Partido Popular para ser presidente do Partido Popular e non entra falando galego, o máis seguro é que non tarde moito en acabar falando, pero non porque nadie lle obligue, senón porque o sinte, porque este é un ambiente totalmente distinto. Porque hai esa idea de que o PPDG é como o PP español que sempre había, que se fixaba a imaxe de Pablo Casado, tal. O PPDG é outra cousa totalmente distinta. E dende dentro enténdese perfectamente. Sí, eu estou 100% de acordo. De feito, eu como sociólogo son moi seguidor dunha teoría, a teoría de Sapir-Whorf. Ademais, parece unha teoría lindísima, na que Sapir-Whorf é un dos maiores nomes da sociolingüística, e el consideraba que era a lingua a que nos facía ver o mundo como víamos. Entón, realmente, continuando con estas afirmacións que estáis lanzando tanto Iván como Jorge, a min esa teoría fíxome abrir un pouco os ollos, non? Porque o galego é a lingua natural de Galicia, é a lingua que aquí naceu. Se nós miramos o mundo a través da nosa lingua, para ser galegos, a única maneira que temos de ser galegos é co galego. Entón, continuando coa conversa, respecto deste tema da coexistencia política no país, eu creo que tamén un indicador da tolerancia da Galicia e da inexistente confrontación social atópase no feito de que nas penúltimas eleccións deuse unha carambola moi curiosa na cal todos os candidatos que se presentaban ás eleccións, a excepción de Feijóo, militaran previamente no Bloque Nacionalista Galego. Precisamente no Partido Socialista presentábase Leiceaga, comezou a carreira no Bloque, en Marea presentábase Villares, comezou a carreira no Bloque e evidentemente Ana Pontón, que aí segue. Así mesmo, hai cuestións moi curiosas, non? Como, por exemplo, como saiu a colación, temos o presidente de Galicia poñendo flores en Bonaval cada ano a Castelao, cuxo cada eleito, ademais, retornou por desexo expreso de Fraga. E, bueno, Castelao que non esquezamos, pois, pai do nacionalismo galego e abertamente arredista. E isto eu considero que algo inaudito e algo completamente imposible no resto de territorios de España. Eu non imagino o Partido Popular de Cataluña poñéndolle flores a Francesc Macià ou a Francesc Cambó, igual que non imagino o Partido Popular de Euskadi poñéndolle flores no Aberrieguna a Sabino Arana. Non obstante, e agora vai vir o gran tema da conversa, non obstante, tamén atopamos casos á inversa, non? No que hai militantes do Partido Popular de Galicia que posteriormente transitan cara a opcións políticas conservadoras de centro-dereita, pero abertamente nacionalistas ou mesmo arredistas, como é o caso, por exemplo, de Rafael Cuíña, abandonando o PP de Galicia e fundando Compromiso por Galicia. O máis recente e rechamante caso de Xosé Miguel Pérez Blecua. Blecua, para a xente que escuite a conversa, que non saiba que é, fora o militante da ala máis radical do independentismo galego, de esquerdas, da AMI, da Asamblea da Mocidade Independentista, coñecía, entre outras cousas, por ser a formación política a que pertencían Uxío e Xiana, acusados e encarcerados por presunto acto terrorista no ano 2005. Posteriormente foi militante de Anova Irmandade Nacionalista e hai só 2 anos, cando ostentaba a alcaldía de San Xoán de Río, nunha candidatura a Unidade Popular, nunha CUP independente, afiliouse ao Partido Popular nun feito que, baixo o meu punto de vista, isto digo eu, amosa os feitos nos que se fan as cousas, digámoslo así, na Deputación de Ourense de Baltar. Pero a gran pregunta que quero facervos é, quero que se sades sinceros, porque nesta conversa vexo que tanto Jorge como Iván moitas veces estades respondendo cousas contrarias. Entón, a pregunta é a seguinte: vos tratades con xente na corporación do PP de Galicia que se vos dixera mañá que se afilian a un partido nacionalista arredista, non vos sorprendería? Como o caso de Cuíña, que dixésedes, eu podía imaginalo. Seguro que hai casos, evidentemente a vida política... Pero non se hai, se coñecedes a alguén que non vos sorprendería que transitase cara a opcións nacionalistas e que agora mesmo está no PPDG. Non, a verdade é que así a bote pronto pensando espontaneamente,
Non se me ocorre ninguén. E ti, Iván? Eu coñezo xente que o fixo, sí. Teño amigos que Bueno, evidentemente, en novas xeracións e cambiaron para un lado militantes de base, sí. Ora, Claro. cargos electos, eu considero que non. Lembraste de aquel rapaz de Ourense que estuvo en Novas Xeracións, pasou Sergio. despois a Ciudadanos e acabou no Bloque, non? Sí. Estuvo, bueno. Carambolas tremendas, sí, esto de Depende, Blecua... Non hai carambolas, oye. Hai xente que conforme vai lendo vai averiguando o que é, non hai que criticalo tampouco, non? Non, totalmente, pero ás Claro. veces é rechamante. O caso de Blecua, o caso de Cuña non, porque Cuña, a fin de contas, mantivose nun partido conservador de centro-dereita moi na liña do seu pai, que era un dos grandes fundadores desta liña do PP da Boina. Logo hai cousas que xa ostentando unha alcaldía, pasar de vir dun ala que fora expulsada do Bloque Nacionalista Galego así por acto de Deus convertirse ao Partido Popular é unha cuestión que dá que pensar, que non se sabe se hai trampa ou cartón, pero algo hai, polo menos unha milagre. Igual subiu a capela da Xestosa e botouse auga por enriba e deuse de conta do que pasaba. Pero, bon, trocando de tema e voltando ás cuestións políticas. En Galicia, a masa sempre foi seguidista, baixo o meu punto de vista, dos líderes máis carismáticos, dende Castelao ata Fraga. As grandes figuras da política galega sempre contaron ademais co pobo e máis coa lingua. Quero vos compartir unha imaxe que foi moi comentada durante o que foron as eleccións, as últimas eleccións. Bueno, pois supoño que xa saberedes por onde vou. Esta é a primeira imaxe. Esta, a ver se pasamos para a segunda. Esta é a segunda imaxe. E esta sería a terceira imaxe. O que salta a vista é que un extraterrestre que chegase a Galicia e mirase as eleccións miraría que hai un candidato que se chama Feijóo, que se presenta por un territorio que se chama Galicia, pero non sabería por que partido político se presenta este candidato, xa que non hai siglas políticas. Aquí non vemos absolutamente nada. Nesta imaxe vemos aquí un minúsculo PP que ainda facendo zoom non se ve, e aquí outro moi pequeniño. Entón, estas imaxes, como digo, foron moi comentadas durante as eleccións. E a miña dúbida é, vos achades que Galicia é un país personalista? É dicir, que prima a persoa respecto do partido? Por que Feijóo agochou tanto as siglas do Partido Popular e saiu soamente coa esa marca de Feijóo? É como digo, como por exemplo Castelao no pasado ou Fraga no pasado, que eran persoas que tiñan tanta forza que simplemente co seu nome podían conseguir prescindir do partido, por así dicirlo. A fin de contas, nas eleccións, a Feijóo vótano como candidato de lista pois a xente da circunscripción da Coruña, pero non lle vota a xente de Pontevedra, non lle vota a xente de Lugo, non lle vota a xente de Ourense, votalle de maneira indirecta, por así dicirlo, votan o partido e os candidatos que ten ese partido nesas circunscripcións. Polo tanto, vos pensades que a política galega é personalista? Bueno, se seguimos un pouco a Max Weber, que é o pai da teoría sobre os liderazgos carismáticos, podemos valorar que unha formación política como a nosa valore e trace unha estrategia sobre o carisma e o liderazgo do seu líder, que é Alberto Núñez Feijóo, non? Que era un líder, ahora xa vai ser outra persoa, incuestionable, cunha gran aportación electoral, el ten un componente personal aos resultados electorais do PPDG clarísimo e, polo tanto, pois a estrategia eu creo que foi convincente, non? A vista dos resultados electorais. E eu creo que non só unha comunidade autónoma ou un determinado territorio poida ser paternalista, personalista. Son os concellos. Sempre defendo que no meu concello hai que votar a persoa, que é moito máis importante a calidade, a capacidade humana, o esforzo, o traballo que pode implementar un alcalde que a forza política que pertence. Eu creo que esa mensaxe foi ata que tamén tratou de perseguir Feijóo, non? Con esos lemas de campaña e con esa estructura de discurso, que era votademe a min que vou a ser o mellor alcalde para Galicia. E ao final, pois, foi un claro éxito, evidentemente.
Ti, Iván, que opinas? Porque a fin de contas, baixo o meu punto de vista, unha cousa un concello no cal prácticamente todo o pobo coñece o candidato persoalmente, pero neste caso estamos falando dun país, no sentido amplo, de que neste caso estamos falando de que foi unha estrategia exitosa, pero a que prezo? O prezo de ocultar as siglas do partido, o prezo de que eu estou convencido que, como no resto dos partidos políticos, por suposto, o 90% da xente que votaba, por exemplo, en Lugo, no Ourense ou en Pontevedra, o Partido Popular non sabía o nome do número 1 da lista ou o número 2, senón que votaba a esa figura, votaba a Feijóo. Cal é a túa opinión? Somos un país personalista? Eu penso que os partidos políticos rixen as súas actividades e a súa ideoloxía en base tamén aos líderes que os dirixen e os gobernan. Entonces é importante tamén que a xente coñeza sobre todo quen é o líder, que ideas ten o líder e quen o representa. Extrapolando un poquinho tamén no tema de como fixo Jorge aos concellos tamén, totalmente de acordo. As persoas que están nos concellos, cando hoxe temos un candidato, se cambia o candidato e dentro de 4 anos, imagínate, hai outro totalmente distinto, as estrategias políticas, a forma de mirar polo concello, a forma de gobernar é totalmente distinta. É importante tamén ter claro quen é o líder. Entonces, como o noso líder funciona, é un líder que vale, un líder que sabe que ten a experiencia, que ten a xestión, que ten pois, xa moitos anos de goberno, pois promocionámoslo, poñemos a súa cara, poñemos o seu nome, poñemos a súa imaxe, e damos ao mellor menos importancia ou menos valor pois ás siglas do partido que nos representa. No caso dos concellos, no noso partido non se ve moito, pero se vamos a un partido como o BNG, por exemplo, podes ir a un concello onde hai un alcalde que é do BNG, que é un bo alcalde, frente a outro alcalde do BNG noutro concello que é da UPG, que é un mal alcalde, ou que é capaz de facer un pacto ou a non facelo. Entonces, aí notase a diferencia de quen é o que goberna pois a formación política e quen é o líder e que estrategias ten. Non só o caso de un único líder, senón todo un equipo que sigue pois a ese líder que marca, en definitiva, pois as bases e o camiño que vai seguindo pois a formación política. No noso, xe che digo, non se nota moito, somos, bueno, un único partido que, pese a ter moitas, a confluir dentro de moitas persoas con diferentes ideas e ideoloxías, seguimos todos un camiño uniforme e bastante bo, recto, frente a outros partidos onde, por exemplo, aí sí que se nota unha gran diferencia, onde un político, por exemplo, do BNG pode gobernar de total forma completamente distinta a como goberna outro noutro concello. Para poñerche un exemplo, a min eu co BNG falo perfectamente e podo me entender con alguén do sector quintanista, por exemplo, pero se me posa un do UPG, eu aí que a UPG xa pouca cousa podemos falar. Ademais, hai que ter, Pablo, unha aportación simplemente, que Feijóo é unha autoridade moral dentro do Partido Popular e dentro de Galicia. El non hereda o poder, como noutras casas ou ámbitos territoriais. El recupera o poder para o Partido Popular e que unha organización inteira soubera, fose capaz en apenas 4 anos de recuperar a Xunta, a él o posiciona nun claro símbolo de poder, de carisma e nun líder que todos debemos seguir, non? Ao final, nós, en política e nas organizacións políticas, a conta de resultados son os votos. E que ninguén diga outra cousa, son os votos. Sí. Ti podes ser un gran candidato, o mellor candidato, que como non ganes no teu concello ou non teñes uns resultados óptimos, non és ninguén. E, polo tanto, isto tamén hai que ter en conta, que el ten unha capacidade de chegada impresionante e por enriba dos demais. Sí, a ver, baixo o meu punto de vista tamén é un líder camaleónico no sentido, como estamos falando, que é unha persoa que é capaz de contentar por igual os sectores arredistas e os sectores autonomistas ao mesmo tempo que é capaz de telos no contrario. Tamén quero comentarvos, por exemplo, onte ou antonte Feijóo acudiu a un programa coñecido da televisión española, no cal dixo unha sentenza, el afirmou que, sendo novo, nos anos 80, máis ou menos, votou nas eleccións a Felipe González. E logo engadiu, e volvería a facer. É dicir, non é que fose isto de era novo, non estaba no partido, votei a Felipe González e volvería a facer. E tamén é curioso recalcar que, cando el votou a Felipe González, o outro candidato era Manuel Fraga. Entón,
Aquí ven un pouco esa postura camaleónica que non sei que opinión vos dá, por exemplo, nesta sentenza que deu, pero ligando, a miña conversa agora quere ir máis ligando polo tema do transfugismo da ala galeguista do Partido Popular, desa interconexión da política galega entre partidos. Eu quero vos amosar máis unha imaxe, vai vos resultar extraordinaria, se non a coñecedes, que é a seguinte, e xunto co liderado personalista. Los votos favorables de los 6 concejales del Partido Popular que forman equipo de gobierno municipal en el Ayuntamiento de Foz hicieron posible que la Corporación Municipal focense aprobara una moción a favor de la independencia de Galicia. Esto, que é un documento extraordinario, como digo, polo rechamante que resulta, faime plantexar unha pregunta, que é a seguinte. Tendo en conta que fijou este candidato camaleónico, este candidato que, cando se presentaban as eleccións, Fraga e máis Felipe González, votou a Felipe González e volvería a facer. Este candidato que di que Galicia non nacións en Estado. Este candidato que síntese cómodo pois no galeguismo político. E, como dicides vos, un candidato extremadamente carismático que non precisa das siglas do partido para poder ter éxito, a miña dúbida é, se mañá Feijóo ou no pasado Fraga se declarase independentista, gañaría as eleccións en Galicia? Non, rotundamente ademais. Non vexo tan seguro a Iván, Non é tan seguro. Eu creo que non. Podería virar incluso máis cara ao nacionalismo, pero non independentista. Independentista non podería ganar as eleccións. Galicia non é independentista, pode ser dentro do espectro ideolóxico nacionalista moderado, galeguista e defensora da terra. Ora, independentista non. Os barómetros sociolóxicos de calquer estudo demostran. Totalmente. E os resultados electorais tamén. Exactamente, non o é, pero eu o que quero dicir é se a forza performativa que ten ese candidato é tan forte, esa carisma sería capaz de transformar a sociedade galega. Esa é o quita a cuestión. Non é que a sociedade galega é independentista, iso está claro que non. Os datos demoscópicos podemos referirnos. Pero se ese candidato ten esa capacidade performativa, esa carisma de conseguir transformar o país. Eu penso que non. De ninguna forma, ademais. E todo isto entendido no resumo do que falamos todo o día, en que os poderes fácticos da dereita en Galicia souberon interpretar o que era Galicia. Tampouco creo que se Galicia tuvera unha maioría de sentimento independentista, unha forza política como o Partido Popular íase a moldar a iso. Eu non pertencería ao Partido Popular se fose unha forza política soberanista. Tan siquiera independentista, se fose soberanista. E, polo tanto, eso hai que deixalo e contestalo dunha forma clara. Claro. Ninguna persoa pode ter un cargo público representando o Partido Popular e defendendo ou votando a favor dunha moción nesos termos. Non sei se os concelleiros do Partido Popular de Foz estarían despistados ou escolleron un renuncio que pode ser. Descoñezo os antecedentes diso. Iván, tamén consideras que mesmo o coloso político que era Fraga para Galicia non tería esa capacidade performativa no pobo, non? Non creo que o conseguise. O pobo ten unhas ideas tamén claras, e ao final é quen máis ordea. E a verdade é que non creo que o pobo confiase niso, e máis si quen o propón é alguén que goberna o Partido Popular, porque habería moitas máis posibilidades de que o conseguise que se fose o BNG. Vale, continuando coa conversa, entón, trocando de tema absolutamente, respecto da cuestión nacionalista, unha vez escoitei unha frase coa que eu creo que estou moi de acordo. A frase é a seguinte: o Bloque Nacionalista Galego é un partido con políticas para o rural, baseando o seu programa no mar e os labregos, que ten mellores resultados na cidade. Mentres que o PP é un partido de cidade que arrasa no rural. Salvando excepcións históricas, ou recente históricas, como Rianxo, algunhas vilas do Morrazo, Allariz, algunhas vilas da Costa da Morte ou Pontevedra, vos que traballades na política local de dúas vilas cabeceiras de comarca, como é Terra de Montes Tabeirós e a comarca de Caldas, por que credes que a xente, sobre todo a vella, lle ten tanto medo ao nacionalismo de esquerdas,
que está facendo mal o nacionalismo de esquerdas para acadar ese ansello que teñen do voto labrego e do voto mariñeiro no rural, e, sobre todo, que está facendo ben o Partido Popular para arrasar. Bueno, eu digo xo como alcalde, visto que teño en fronte. A xente non vota ao Bloque porque son os do non. Son os do non a todo. Os de non se pode, non se faga, non se debe. Estaríamos ainda coa luz do candil se deles dependera. E nós somos máis pragmáticos, máis realistas, defendemos a teoría e a práctica, e o Bloque, en determinadas etapas, non foi unha forza política nada pragmática. O único que aspiraban, pois, sobre todo na época dos 90, eran avanzar de cara a posicións máis soberanistas, independentistas, salvo en certo momento que Beiras chegou a defender que o Bloque era unha forza constitucional, pero, bueno, eu creo que en epílogos políticos pode pasar. Agora, o Partido Popular é unha forza que está preparada para gobernar, que temos a cabeza preparada para pornos na mente do noso veciño, do cidadán, que queremos resolver problemas, que queremos, ademais, xerar traballo, xerar riqueza, xerar emprego. E a xente pensa e adopta que o Bloque é unha forza política rupturista, unha forza política marxista e de extrema esquerda, en moitos casos, isto é o que pensa a xente, ademais, e que non é unha forza política moderada. E, ademais, pois, temos moitos exemplos por aí que podemos ver. Sí que é certo que Ana Pontón, antes das autonómicas, moderou nos días previos ás eleccións dúas cuestións. A cuestión do referéndum sobre a independencia de Galicia, que saliu por peteneras cando lle preguntaron, e outra cousa é si defendería pois a independencia, non? E ao final Ana Pontón ven da UPG, era deputada cando Fraga aínda era presidente da Xunta, e, polo tanto, por moito que se vista de outra cousa, o BNG é unha forza política, unha coalición que lidera con moita maioría a UPG, que é unha forza política que, vamos, que podría gobernar na China, en Corea ou en Cuba, pero en Galicia non. Ti, Iván? Totalmente de acordo. O primeiro que temos é que o rural non se identifica co BNG, non confía no BNG, é unha falta de confianza, é unha falta de que non creen que vayan principalmente a facer unha cousa que é o máis importante para o rural, xa non tanto para a cidade, que é dar solucións aos seus problemas. Ao fin e ao cabo, as vacas se non comen morren, hai que darlle solución, hai que, cando hai un problema, hai que vir a solucionalo. Eso non o fai o BNG. O BNG sempre se posiciona en contra ou busca crear o propio problema para intentar sacar un rédito político. E segundo, por unha falta de discurso ou por un choque no discurso entre dous discursos distintos, como, por exemplo, eu non podo pretender ser vegano e querer o voto vegano e a vez defender o gandeiro, é dicir, as cousas non, hai un choque dentro do discurso que non funciona, ou unha cousa ou outra. O rural non confía no BNG, é comprensible, e se vemos o voto, a tendencia do voto, pois, por exemplo, partidos ecoloxistas, partidos verdes, como, por exemplo, Íñigo Errejón en Madrid, quen vota? Pois ao final vota máis o da cidade, en cambio o gandeiro, que é o que vive co animal no rural, no tal, ese vota máis sempre cara á dereita. É dicir, xa sempre foi así, eu sempre o vin así. A xente non se sinte identificada co BNG en nada en absoluto. Transmítese a forma na que os gobernos do Partido Popular gobernan e a estrategia que fan nos concellos. Se te pos a pensar que dá prioridade o Partido Popular cando está nun concello, pois dá prioridade en facer, en aportar, en que a xente vexa que eu conseguín isto, eu dadevos de conta de que eu son un bo político, de que me poderedes votar porque eu fixen isto, eu conseguín isto. En cambio, chega o BNG e o que fai é non votes por aquel porque fai isto mal. Vota por min, pero en ningún momento presume de nada do que fai, porque en realidade eu vivino no meu concello durante un ano de goberno, non fan nada, é dicir, non fan nada. A ver, no meu concello tampouco fixeron nada. A min pareceme realmente un debate interesante. Eu estou moi vencellado o máis polo rural, o lugar da Fraga de Abaixo, no concello de Ponte Caldelas, na comarca de Pontevedra, pero moi pertiño de Terra de Montes Tabeirós. De feito, temos amigos en común
Jorge Maiseu, e a min sí que me resulta sempre moi chamativo pois o mal que se fan moitas veces as políticas do bloque no rural, pero políticas de xente que realmente descoñece absolutamente esa vida, non? A min unha sentenza que me chamaba poderosísimamente a atención dun rexeitamento moi grande a unha persoa que eu consideraba extremadamente, e que considero extremadamente, digámoslo así, galeguista, nacionalista, a persoa que máis defende a lingua, a cultura do país, etc., etc., refugaba absolutamente as políticas do bloque nacionalista galego por motivos pragmáticos. El contábame, olla a diferencia, chega un partido para dar un meeting, chanta unha bandeira que nin coñecemos nin queremos, cunha estrela vermella, tendo unha tan linda e con tanta historia como é a do cáliz, as 7 cruces das 7 provincias, o cáliz do Santo Graal que ata retratou Vicente Risco, unha bandeira histórica. Fálanos de cuestións que non nos interesan, de ainda por riba, dinos que non se lle poden poñer pexas ás bestas porque é maltrato animal, e logo chega o representante do Partido Popular, pregúntame cal é a miña necesidade, contolle que preciso ter unhas leiras ou ter un apeadeiro para os meus animais, non me di nada das miñas bestas porque non podo estar subindo os altos da serra cada día ao chegar de traballar. Por quen crees que vou votar? Por quen voto? E efectivamente ten toda a razón, porque ás veces as políticas parece que veñen orientadas absolutamente da cidade, entón concordo con todo o que dixechedes. Continuando a entrevista, xa chegando ao final, entendo que baixo a vosa opinión o PP de Galicia debes en última instancia a Galicia, non? É correcto iso? Sí. Entón, o ser o Partido Popular un partido seguidista do Poder Central de Madrid non ten toda a liberdade de acción que requeriría para defender os intereses de Galicia en algún momento. De feito, este foi unha das grandes loitas do PP da Boina, intentando conseguir algo que non puido ser, que eran as aspiracións da ala galeguista dese PPDG de manter un PPDG autónomo sen sintonía coa dirección nacional. E entón, un exemplo é a AP9. Obviamente, eu creo que tamén concordades comigo con que os prezos da autopista son abusivos e a única arteria que conecta por vía rápida o noso país, dende Ferrol a Tatuí. Temos a tarifa de autopista máis cara de toda Europa, estando máis que amortizada e continuando as concesións a audaz a compañía, máis parece que soamente podemos reclamar a transferencia cando goberna outro partido en España que non é o Partido Popular. Agora xa nos lanzamos a reclamar a transferencia. Entón, sendo así, nunca vos ronda pola cabeza a idea da necesidade dun partido de centro-dereita galego que non teña que render esas contas de ningún tipo a Madrid, independentemente do partido que haxa, para poder reclamar o que é xusto no momento preciso? Bueno, eu síntome cómodo nas posicións que defendemos. Eu creo que, ademais, é moi positivo que pertenzamos a un partido de ámbito nacional. O dicía moi ben antes Iván, dicindo que o PPDG é unha cousa distinta. Ademais, eu diría que é unha especie de UPN e con unha diferenciación máis clara todavía. Pero estamos cómodos pertencendo a un partido de ámbito nacional. Non somos o PSC, que defende unha cousa distinta en moitos casos e contraria aos do PSOE. Nós temos un concepto claro de país, de modelo de Estado, dende o respeto e ámbito ás liberdades e aos dereitos que se defenden na Constitución e na creación e na construción dun modelo propio que é o galego, e que non o digo en términos que podían soar a nacionalistas, senón a defensa da nosa economía e a defensa de todos os nosos sectores productivos. Somos líderes producindo en moitos sectores, na automoción, no textil, na construcción, e iso tamén é gracias ao poder e a importancia que partidos como o Partido Popular en Galicia defenderon dentro do Estado. Eu non me imagino a Galicia sin o PP. Non me imagino o Partido Popular cambiando para o que non é. Nós non somos nin queremos aspirar a ser unha forza política minoritaria. Nós, dentro de, a veces, as contradicións ou desa transversalidade que queremos defender e que eu plantexo, é que podemos ser unha forza política propia de Galicia, pero pertencendo a un partido de ámbito estatal. Por qué? Porque temos un concepto claro de que non somos españois. Segundo,
porque defendemos a unidade de España dentro de como cada un o que irá facer, e tamén que conformamos un modelo político e xurídico común que dende o vértice e o cúspide hacia baixo encarna a Constitución española e, polo tanto, nós non queremos ser unha sucursal dun partido político de Madrid. Por iso, o PPDG ten unha forza, como se acaba de demostrar. Acabamos de elixir ao líder do Partido Popular de Galicia como presidente nacional do Partido Popular a todos os efectos. Non se acaba de elixir a un madrileño con toda a maioría que ten Díaz Ayuso, non se acaba de elixir a un valencián coa forza histórica que tuvo o PP de Valencia ou un andaluz que, dende o punto de vista territorial e poboacional, é a comunidade autónoma como expoboación de España. Acabamos de elixir outra vez, por certo, a un galego que era o presidente da Xunta. Se paramos un segundo e reflexionamos, que estarían pensando agora mesmo os vellos galeguistas que loitaron polo que nunca conseguiron ver, como Castelao, Alexandre Bóveda, Otero Pedraio, ter ao noso presidente da Xunta coas posibilidades máis grandes de ser presidente do goberno de España. É dicir, eu creo que a línea foi clara, debe continuar por aí, así habrá xente como Iván e como eu que o defendan, e, polo tanto, eu creo que quen pense que o PPDG foi unha sucursal do Partido Popular de Madrid está moi equivocado, non se ciñe aos resultados de ningún tipo e aos electorais ainda menos, e despois que Feijóo é unha persoa, ou foi Fraga, un peso enorme dentro da estrutura orgánica e da estrutura moral do Partido Popular. En Madrid, con Pablo Casado e antes con Rajoy, o que Feijóo plantexaba e que o Partido Popular defendía, se facía. Iván, baixo teu a perspectiva, suscribes todo? Correcto. Nestes momentos non é que o Partido Popular de Galicia este baixo o Partido Popular Español, é que o Partido Popular de Galicia pon o líder do Partido Popular Español, que era o noso líder. É dicir, para un galego que se Feijóo gobernaba en Galicia e temos 42 diputados é porque a maior parte de Galicia votou por Feijóo. Pois que a poboación de Galicia colla o presidente que elixeu para gobernar en Galicia e agora teña a posibilidade de metelo en España a gobernar, iso é fantástico, é dicir, é a oportunidade de demostrar que o que queremos en Galicia mandámolo a gobernar a España tamén. É dicir, iso é algo moi destacable, como dicía Jorge, pois os vellos galeguistas poñeron o que é o presidente que eles escolleron, mandalo a gobernar a Madrid, pois iso choca totalmente con esa idea que nos quere vender o BNG de que o espolio que nos fan de Madrid, que nos rouban, que nos quitan, que somos os maltratados, que somos o peor, o último que hai. É un choque que confronta de o PP colle o seu líder aquí, que goberna aquí, que os collen os galegos, manda a Madrid, pon a gobernar en Madrid, fronte a todo o que opinan pois partidos como o BNG. E a min, recuperando o tema que estábamos tratando anteriormente, Jorge, concretamente en Cerdedo Cotobade, porque sabes que eu son un veciño máis do Concello, chame moitísimo a atención, vin que publicaches algo no Facebook, ademais, Iván, por se neste caso non coñeces, hai unha especie de plataforma que se chama estreleira.gal, que entre un dos seus actos, digamos, políticos que teñen de reivindicación está o chantar colantes de estreleiras por todas as sinais do país. E concretamente, vin que, Jorge, ti puxeches un post en Facebook sobre iso, porque en Cerdedo Cotobade vense tamén. Chamoume moitísimo a atención a min o que é o PP de Terra de Montes Tabirós, e non só o PP, senón a personalidade do pobo de Terra de Montes, eu creo que é unha personalidade moi curiosa, unha personalidade, baixo o meu punto de vista, fondamente galeguista, que vai dende Ricardo Portela, o gaiteiro de Viascón, até Xosé Fortes, por exemplo, Carollano, por certo, e chamame moitísimo a atención, non sei se te decataches, pero fíxate que cousa linda, por así dicilo, que en algúns puntos do país eu ollaba como eses colantes da estreleira eran arrincados. Mais en Terra de Montes non eran arrincados, senón que o que acontecía era que a xente lle rascaba cunha chave a estrela para quitarlle a estrela vermella, pero non quitaba a bandeira, como dicindo, ollo, a bandeira é sagrada, o que non queremos é isto non é noso, pero a bandeira é sagrada.
Entón, deixaban a bandeira, pero quitaban a estrela. Ollaches ti tamén iso? Eu critiquei a colocación con nocturnidade das pegatinas sobre moitísimos elementos do mobiliario e dos cartéis de identificación de poboado no noso concello, porque un acto primeiro de mala educación, de non respetar todos estes elementos, de facer gastar cartos públicos despois para a súa retirada e tempo, ademais e esforzo, que tanto demais como gastar cartos, e tamén o faría se houbera calquera outro tipo de símbolos, unha bandeira de España ou unha bandeira galega sin a estrela, pero sí que é certo que o que comentabas, eu tamén me fixei, que se parecía como que alguén cunha chave ou cunha navalla tratara de cortar a estrela e deixar a bandeira galega. Que a xente non lle gusta da estrela. Representa algo que os galegos non sentimos e demais, que a xente non coñece a súa orixe e que, polo tanto, non é unha identificación coa maioría. O Bloque é eso, non? Ao final pretende representar as minorías e un partido político que as forza a gobernar ten que representar as maiorías. Un partido político que eu creo que agora mesmo pois, se debate entre a súa existencia e inexistencia, como é Compromiso por Galicia, iso soubo facer ben cando se presentaron. Presentáronse coa bandeira galega e co escudo, sin a estrela. Por qué? Porque pretendían ser unha forza política moderada, representativa e afastarse do que era o BNG, non? E, polo tanto, pois, a xente identifica a eses representantes do Bloque radicais que van coa estrela dentro da bandeira galega e que é algo que non lles gusta. Non, algo ademais que, baixo o meu punto de vista, é realmente loable e amosa o galeguismo destas comarcas, é dicir, ese fondo amor polo país e polos seus símbolos que consideran pois lexítimos e históricos. Para rematar, gustaría facervos 3 preguntas. Quero respostas moi rápidas, o máis rápidas posíveis, baixo o voso punto de vista. No Estatuto do ano 1936 recoñécese a posibilidade da Galiza de ter a anexión das comarcas do que é a nosa terra irredenta, a nosa Galicia extremeira, o Eo Navie, o Vale do Ibias, o Berzo e as Portelas, Seabra e máis a Cabreira. Cal é a vosa opinión? Estaríades a favor dunha hipotética integración das comarcas das terras irredentas no territorio? Eu sí, por que non? O primeiro que habería que analizar a cuestión xurídica de procedimento, que vai ser algo imposible. Pero sí, eu por suposto. E sobre todo de profundizar na escolarización en galego. E ti, Iván? Totalmente de acordo. Aquí o que prima é, sobre todo, o sentimento e o que desexa o habitante do territorio. Se así o desexan, pois, por suposto que sí. Exacto. A segunda pregunta é, nun trazo moi fino, cal é o rasgo distintivo do PP galego coa diferencia, por exemplo, do PP catalán? Empezo polo final. O PP catalán nestes momentos non sabe interpretar nin chegar á maioría da sociedade catalana, a ese catalanismo moderado que si o fai o PP de Galicia con esa defensa do galeguismo político, do galeguismo cultural e coa propia autodefinición de ser galeguista. Un membro cunha traxectoria no PP catalán, eu creo que poucas veces se definiu como catalanista. Intentou no Josep Piqué e eu creo que poucos elementos máis houbo. E ben, é certo, non? Que ao final se pretende, como dicía antes con respecto ao Bloque, chegar ás maiorías, hai que saber identificar o territorio e o sentimento das persoas. E o PP catalán debe facer unha bandeira fortemente sobre a defensa do sentimento de que se pode ser catalán da mesma forma que se pode ser español, non? E iso é algo que ese espazo está totalmente valeiro. Que se apropiou Converxencia e Unión, que Jordi Pujol sí que o soubo facer e absorber a toda esa burguesía catalana moderada que non era independentista e que seguramente tiña moitos máis lazos políticos cun posible PP galego que co PP catalán ou que incluso con Converxencia e Unión. E ti, Iván, un trazo moi fino? Correcto. Estou totalmente de acordo. Ademais, está influenciado agora, sobre todo, tamén por Vox, que tamén, bueno, ao final e ao cabo, cando entra unha nova alternativa, pois tamén fai que se modifiquen as xa existentes, entonces pois aí equivocase. Parecese moito o BNG aquí, que segue plexando por ese mesmo colchón de voto que hai aí, que en realidade
xa está totalmente explotado, está entre o BNG e o PSOE, e non se dan conta de que en realidade onde está o voto en Galicia se queren gañar unhas eleccións é dentro do Partido Popular, e para iso teñen que parecerse máis ao Partido Popular, e por ende tamén a Galicia, pero fan todo o contrario, tiran cara a outras posicións que non quere a cidadanía de Galicia e que non se parecen ao Partido Popular. Pois ali, un pouco tamén parecido, pero dado a volta, igual pero dado a volta, hai que tirar máis cara a outras posicións ideolóxicas que se poden permitir chegar a ese voto suficiente para poder aglutinar unha maioría. E para finalizar, quero rematar cunha pregunta que considero básica para ambos os dous. Álvaro Cunqueiro fixo escribir no seu epitafio: "Louvado seña Deus que me permitiu facerme home neste grande reino que chamamos Galicia". E quero non unha resposta política, senón unha resposta sentimental. Que é Galiza para vos? Unha frase curta imposible de describir. Agora ben, Galiza o é todo, a orixe e o final da miña vida, do meu sentimento e da miña razón de ser. E para ti, Iván? Galicia é a terra nai, é dicir, é o lugar onde se empeza e onde se debe acabar. Galicia é o fundamental, é a nosa patria, o que somos. Pois con isto creo que chegamos ao final da nosa conversa. Foi un verdadeiro pracer. O primeiro de todo creo que saibades que de parte de todo Ferrado, de todo o colectivo, as nosas beizóns para vos, porque realmente estades axudando moito o proxecto, axudando de base, prestándovos, sendo persoas como Iván, que está comezando a súa carreira política e que non é sinxelo chegar aquí e falar, máis sendo un medio como somos nós, que acaba de nacer nun medio grande, ou, no caso de Jorge, cunha carreira contrastada, prestarse a axudarnos, a estar axo connosco, é un verdadeiro placer, para tratar un tema que, ademais, un tema de interese, eu creo que popular, e, por suposto, un tema de interese do grupo. Sempre estaredes aí como os primeiros promotores desta serie de parolas. De verdade, mil grazas por acompañarnos hoxe. Foi un verdadeiro pracer. Desexamos vos o mellor nas vosas carreiras políticas. Ata a próxima. Grazas, Pablo, foi un prazer.